confianza nun ámbito Valdeorrés, e sabes que o meu pai naceu no barco, porque eu son bisnieto, neto e fillo de ferroviarios, e cada un iba nacendo se destinaba a estación. Primeiro, agradecer a participación de todas e de todos. Algúns estades aquí. Vexo tamén a Luis Sánchez, que non sei se presentou, a non ser que se como pseudónimo, tamén é un fotógrafo, sencillamente. Dicirvos unha cosa, agradecemos moito que o Instituto de Estudios Valdeorreses haya escollido o Centro Cultural Avenida para facer esta exposición. Eu digo por qué? Porque nestas paredes que teñen máis de 70 anos pasou de todo. Todo tipo de arte, musical, escénico, danza, películas, moitas emocións. Isto é un continente de emocións que viviu épocas esplendorosas, que en algún momento se pechou, e que de repente está resurdindo da mão, neste caso, do Concello de Aragón. Por eso, repito, agradecelo, invitar a toda a veciñanza para que visite esta exposición, que vai estar aberta a diario desde as 6 ás 9, e na etapa que vamos a reiniciar as proyeccións cinematográficas e as outras actividades, tamén é unha maneira de aproveitar, a chegarse ao cine, ver a exposición, e o mellor tamén entra unha película, ou ao revés, que veñen a ver unha película, ou unha obra de teatro, ou un concerto musical, como hai nos próximos días, aproveitan tamén para deterse no que son os reflexos dunha paisaxe, de uns entornos, creo que entornos con encanto, do que é o camiño de inverno e o paso por as nosas terras. E nada máis, logo faremos un brindis con un pouquinho de viño Valdeorrés, cerveza sin alcohol, cerveza con alcohol, Coca-Cola, Fanta, a saúde de todos.